vamos conectar en directo con un programa inventado que temos nós que se chama Media Hora Galega, donde temos en directo a Paula Señarís. Un aplauso grande para Paula Señarís. Que tal, Paula? Moi ben. Aquí en Raposeira do Val. Bueno, estás aí na localidade de... Como se chama? Onde estás? Raposeira do Val. Raposeira. Sí, Raposeira do Val. Aí o acertante igual non aparece, igual Raposea. Raposeira. Vale, aí tocaron, aí dices que tocaron, canto tocou? 200 millóns de euros. Aquí tocou Roberto Euromillóns. 200 millóns, aquí vale. unha choiva auténtica de cartos. Sí. 200 millóns. Atopache o agraciado ou a agraciada dos 200 millóns? Atopache? Está... No. Óyete mal, Roberto, óyete Sí ou mal. no? Digo, localizache o agraciado dos euromillóns? A ver, é que Raposeira do Val... Buscache. Busquei, pero son 17 veciños, se me pode levar moito tempo. Claro. Así que mellor... Mira, vamos a facer unha cousa, se che parece. Vou buscar unha polveira e lle preguntar a unha persoa pois se é a primeira vez que comeu polvo. Que isto sempre funciona na tele, Roberto. Por favor, Paula, nunca se fixo na televisión de Galicia meterlle o micrófono a unha persona que está comendo. Iso... Non pasou. Iso será en Canal Sur ou en Canal Nou. Aquí na Gallega non. Que o vira eu, polo menos. Xamais. Que eu vin xa a varios, aos mismos en varias festas comendo. Aos mismos. Bueno. Paula, mira, na seguinte conexión quero falar ca persoa que lle tocaron os 200 millóns, vale? Sí? Bueno. Venga, na seguinte conexión falamos ca agraciada ou agraciado dos 200 millóns de euros. Vamos a ver. Veña aquí. Que es? Veña aquí un momento, fágame un favor. Vamos. Escoítame unha cousa. Non coñecerá vostede a quen lle tocou o Euromillóns aquí en Que sodes Raposeira? da Calleja? Por este acento non... Xa se nota, escoitemos Cáete berrar a la abaixo. Que tal? Dígame. Mira, non coñeces o agraciado daqui. Oh! O que lle tocaron os millóns. O que lle tocaron os millóns. É que eu non son daqui. Non é daqui. Eu non son daqui, non son desta aldea de mierda, cojones. Que de feito, a usted parecille normal que non poñan un paso de cebra aquí. Eu non entendo. Pero non dixo que non era daqui, que máis lle ten. Eu non son daqui, pero casei aquí. Mire, vamos facer unha cousa. Isto vai ser un minutiño. Vostede fai, eu fago unha conexión en directo. Vostede fai que a agraciada non lle leva nada a min fai mo día. É un momento, É un momentiño. Xa, pero é que eu non son daqui. Pero non pasa nada, o espectador non o vai a saber se é daqui ou da colá. Vostede ponse aquí... Pero a ver se vai o espectador, que chamastes? O espectador. O espectador, a ver se vai pensar que son daqui e eu non son daqui. Mire. O non sei se entende a diferencia. Imos facer unha cousa, a mí dame igual de onde vostede se, vamos, de Hospitalet de Llobregat, o que sea. É un minuto, chantas aquí ao lado, eu fago a conexión, vostede que está moi contenta co Euromillóns, e acabouse, vale? Veña, vai. Vou pedir paso, vale? Pero que quede claro que eu non son daqui. Non teña dúda. Bueno, paso, compañeiros, por favor. Ben, Roberto, xa estamos, atopamos a agraciada co Euromillóns. 200 millóns de euros. Amiga, como se chama? Que dijo? Como se chama? Que ten que dicir como se chama, amiga. Quen? Vostede. Vostede. Chita. Chámome Chita. Chita. E eu quería dicir que a min gustaríame que puxeran aquí un paso de peatóns. Fai moita falta aquí. Chita, 200 millóns son moitos cartos tendo en conta como está a cesta hoxe en día. É unha axuda importante. En que vai a gastar os cartos? En que vai a gastar os cartos? Os 200 millóns que lle tocaron. Dios, 200 millóns que a mordera, carallo. Arre, carallo.
millóns. Que xa lle tocaron, que diga que xa lle tocaron. Bueno, 200 millóns. Arre de Dios, canto carto xunto. pero non lembra que lle tocou a vostede 200 millóns co euromillóns, Chita. Lembra, muller, lembra. Tocoume a min? Tocou. Ai, sí. Sí. Sí, tocou. Sí, señor. Pero bueno, estamos en directo ahora. Estamos en directo, Chita. Si me están vendo alguén da Hacienda, que non me jodan como a Shakira, ¿eh? Vale. A ver, temos unha conexión aquí, pregunta Roberto si Quen é sabe... Roberto? Que Roberto? Roberto Vilar. Ai, o dos chistes. Ese, o do Land Rover. Sí. Pregunta se xa saben que vai gastar os cartos, que son moitos cartos do noso señor, Que cartos? Que cartos? Chita, os 200 millóns que che tocaron, que me dixeches a min antes da conexión. Sí. Ah. Pois vou cambiar as cortinas da salita. Depois tamén teño falta de medias destas de tipo calcetín. E vou ir facela permanente todos os días, eu que sei. E depois, si xa sobra algo... Algo debería sobrar e pode acordarse dos seres queridos. Si sobra algo, xa pensarei que podo facer. Mira, non? nos seres queridos que con tantos cartos poden mercar, non sei, pois unha casa, Pa que? unha viaxe, Pa que? un coche. Pa que? Pois seres queridos, Mais home. un juego. Si, señor, mas o ser máis querido que teño chamase Baldomero e non conduce. A que ten un fillo menor de idade. Menor de edad, pero é un burro. Something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Chita, Salpata, Que tal? outra persoa. que tal? Moi boas, cabaleiro, que tal? Estamos en Como directo vamos? para a Televisión de Sí. Galicia. Estás na gallega. Xa sei. Na casa, na Está gallega. aquí, está aí. Estás na gallega. Sí, pero está aí. Estás na gallega, na Pero gallega. aí, Manolo. Estás na casa, na gallega. Arre de Dios. Estás na gallega. Pero porque estamos na aí, gallega. Aí. Que estás na Mira, gallega. vamos. Aí. Está en directo, cabaleiro, está en directo. Salud, está en directo. Mire unha cousa, é que vai sulfatar a leira. Que? Parvo, home. Vai sulfatar a leira vostede. No, non vou sulfatar, no. Vou facer pesca submarina. José a gallega, quero protestar que puñeron aquí un paso de cebra, tuve no que arrancar calmaos. Arranquei no calmaos. Madre que te parió. Seguimos Sí, coa sí, conexión, hombre, sí, coa na conexión en Calleja, directo. está na Calleja. Mire unha cousa, pero vostede é de aquí ou está casado aquí? Pero No, eu non son daqui, que cheira aquí a esterco, a jaliña, isto é terrible, isto é. Eu estou casado ali, naquela parroquia de ali. Estou casado con esta señora. Atención, Roberto. 20 anos de felicidade. E ao final fomos a joder a casarnos. É verdad. É Sí, verdad. Xa se nota na cara. señor. Roberto, como son as cousas? Acabamos de encontrar o marido da agraciada, este matrimonio, Impresionante. Que Roberto lleva? Roberto de Land Rover. O Roberto de pasapalabras. Está jodido que lle quitaron o rosco e se vai jodido, chaval. Sí. No, Roberto Vilar, do Land Rover. O Roberto Vilar do Land Rover. Veselle pouco na televisión a ese. Sale pouco, últimamente. Bueno, seguimos a conexión, Roberto. Estamos ca parella agraciada cos 200 millóns do Euromillóns. Cabeleiro ten que estar moi contento. Como? 200 millóns. Faz Manolo, home. Como 200 millóns?
200 millóns, estamos falando coa súa señora que son os agraciados do Euromillóns. Como é a vida? Porque estamos dicindo en directo, acabas de enterar este home diante das cámaras de televisión de Galicia que é millonario. Como está? Bueno, home, non me poñes así. Veña, home. Vente. A emoción, Veña. a emoción chégalle. Moitos buratos por tapar, verdade? Bueno, non hai moitos buratos, hai un, o caso é encontralo. Pero teñen plan xa para a nova fortuna? Teñen plan xa no que van a facer con tantos cartos? Pero canto tocará cada un? Somos 200 millóns. Hai calculadora na casa. E se non hai, comprámola, Manolo. Mi madre querida, 200 Pero millóns non me entre digan dous. que se van a plantexar agora facer separación de bens, porque non ten No, sentido. se son 100 millóns para cada un. Oh. Jessica. Jessica. Nos vamos a República Dominicana. Jessica. Quen é Jessica? Quen é Jessica? Quen é Jessica, gilipollas? Vamos. Quen é Jessica? Pois Jessica é unha cantante do combo dominicano. Que estábamos aí lambe. Eu non se quería decir nada porque pensei que éramos pobres, pero ahora que somos ricos, ahora arranco con todo. Levamos 6 meses xuntos e temos un fillo de 15 anos xa. Non sei se é meu, non... Pois eu quería... Isto está en directo. Jessica, En directo. Jessica, Pegue I ben, love pegue ben. you, te quiero. Eu tamén. Nos vamos desta mierda. Sí, eu tamén te quero, Jessica. Eu quero aproveitar que estou en directo tamén para dicir que eu estou enrollada con Octavio Villazala. E aproveito tamén... que xa levamos tamén uns cuantos meses, hasta lle puxemos suelo radiante no cocho do can. E estamos moi felices. Octavio, te quiero. Jessica, I love you, Jessica. I love you. Jessica. Bueno, creo que Roberto, Sí. vai ser millor, Roberto, que... Está la mierda, xa estaba aquí. Ai, Dios, que 200 millóns, sí, Que señor. devolvamos a conexión dende Rapaceira Ala. do Val con toda esta alegría que hai aquí. Venga. O boleto. O boleto. Xa fora do directo. O boleto. Que boleto? Non teño eu. No, cabaleiro. O boleto. Que non teño. É que era todo para a tele, era mentira. A súa señora dixenlle que me fixera o paripé, pero aquí non tocou Euromillóns. Non hai os 200 millóns. Andan con as bromas, me cago en la mar, salada. Xa non hai lotería. Non, sinto yo moito, Vale. non. Era todo paripé. Era mentira. Era todo espectáculo. Bueno, pois xa que vamos decir a verdad, eu digo a verdad tamén. Non hai tal Jessica... No, non hai tal Jessica do combo. Jessica é unha cadela que adotei. Si vamos falar serio, cariño, non hai tal Jessica nada, olvida, é todo mentira, era por facer a gracia como fai Emilio Guillín, non sabes? Na hora galega. Bueno, se vamos falar en serio, tamén falo eu en serio. Aí está. A ver, é que está. eu, máis Octavio Villazala, Efectivamente. casamos pa semana.